entrañable. Pois hola, son Cristina Correa, son alcaldesa do Concello de Oia e teño 38 anos, casi recién cumplidos. Pois para mí o camiño significa encontrarse cun mismo, a oportunidade de aquelas persoas que se deciden a facer esa aventura, pois ter uns días de reflexión e de encontro cun mesmo. Pois creo que sigue tendo tanta afluencia de xente o Camiño de Santiago, en particular o Portugués da Costa, que cada ano temos a máis visitantes, máis peregrinos, é porque, por o que comentaba fai un momentiño, porque cada vez somos máis persoas as que necesitamos ter ese momento de reflexión e de encontro con nós mesmos. E o Camiño de Santiago é unha oportunidade onde estás uns días, inclusive hai moita xente que o fai só ou soa, e nesta vida tan axetreada que levamos, onde toda esta vida é a correr, educamos os nenos a correr, facemos a comida a correr, vamos a traballar a correr, pois de vez en cando fai falta parar, reflexionar, encontrarnos a nos mesmos e seguir avanzando a vida con ilusión. Pois é un elemento, desde o punto de vista patrimonial e cultural, o Camiño de Santiago é fundamental, porque tamén é un aliciente para aquelas persoas que veñen, unha maneira de recopilar os puntos de interese patrimonial, cultural, paisaxístico, por recopilalos nun camiño, darlle esa oportunidade a tanta xente que ven a visitar os distintos camiños que hai en Galicia, en particular o noso Camiño Portugués da Costa, pois lle dá esa oportunidade de, ao longo dese percorrido, pois poñemos en valor os elementos que máis merece a pena que toda esta xente de distintos países, ainda outro día viña un australiano, marchen e coñezan como é a nosa terra. Pois o Camiño de Santiago sí foi o primeiro itinerario cultural a nivel europeo, así o demostran todos os camiños que hoxe en día existen en Galicia e que se siguen promocionando, e en particular o noso Camiño Portugués da Costa, que é máis de recente creación, pois só hai que ver o número de peregrinos que veñen cada ano, que as estadísticas nos din que van en aumento. Nesta época de verán se registraron un 40% máis de peregrinos respecto do ano pasado, e de cara ao 2021, que o Xacobeo, a previsión enorme de afluencia, para o cual temos que prepararnos para dar os servicios adecuados e que os peregrinos sean ben atendidos, sobre todo no noso Concello, no Concello de Oia. Pois ten un gran impacto, sobre todo desde o punto de vista económico, solamente vendo no noso Concello o auxe que tiveron moitos hostaleiros, porque viven prácticamente do que é a demanda do peregrino, e, por tanto, é moi importante para o desenvolvemento económico dunha zona, sobre todo como a nosa, que é rural, e que, por tanto, as posibilidades de crear postos de traballo xiran en torno ao sector servicios, e é máis difícil, o Camiño Portugués da Costa é unha oportunidade. Pois o Camiño de Santiago, evidentemente, a afluencia non é lineal durante todo o ano, senón que hai determinados momentos, como é a época de inverno, que é máis difícil que se animen os peregrinos, e, por tanto, é importante a sostenibilidade na zona rural, e aquí no noso Concello hai iniciativas de particulares de cara ao ano que ven. Si vai ben a cousa, se porán en marcha en sucesivos anos, que é a posibilidade de ofertar algo que nos diferencie. E neste senso hai a opción de facer o Camiño de Santiago, ou haberá a opción de facer o Camiño de Santiago a cabalo, ou acompañados de cabalos de pura raza galega, unha oportunidade que moita xente nos estamos aquí moi acostumados a estar en contacto cos cabalos, sobre todo nos curros, os que tedes oportunidade de ir, e os que non tedes oportunidade de ir, imaginadevos o que pode supoñer para un australiano, para unha persoa de Alemania, de Suiza, que ao mellor non mirou un cabalo na súa vida, que teña esa oportunidade, un elemento diferenciador de iniciativa privada que se vai a poñer en marcha no Concello, saindo do mosteiro, acompañados de cabalos de pura raza galega. Que recomendaría ás persoas que queiran coñecer o noso Concello que veñan primeiro con tempo, porque hai moito patrimonio cultural de interés paisaxístico, de interés para calquera persoa que se lle fora, que non nos coñeza. Vir con tempo, con gañas de irse a aventura, porque temos moito patrimonio pola zona da Serra da Groba, do Monte, e que se informe ben. Estamos dende o Concello poñendo en marcha outra ruta de senderismo circular que sairía do mosteiro,
e, por tanto, son oportunidades que vai a ter a través da Oficina de Turismo, a través dos Facebook, das redes sociais, de Wikiloc, para que cada un que teña interese poida vir, informarse e aprender do noso patrimonio, que é moito. A comunidade de peregrinos, os peregrinos que chegan ao Concello de Oia, pois están en contacto con, fundamentalmente, a entrada do peregrino no pobo, pois, a través do barrio do Arrabal. No barrio do Arrabal me consta que a xente moi conciliadora, a xente moi afable, se volcan totalmente en axudar ao peregrino e, por tanto, hai unha convivencia moi boa, onde eles tamén ven cuáles son as nosas costumbres, as nosas tradicións da Plaza Centinela, que se xuntan os maiores e os non tan maiores nesa plaza a disfrutar das postas de sol e do atardecer, e unha oportunidade que teñen eles de coñecer tamén as nosas costumes e o noso pobo. Posibilidades de que entre estas comunidades, a comunidade do peregrino e a nosa comunidade, pois melloren esas relacións, fundamental é a comunicación, e para poder comunicarse hai que saber inglés, co cual as novas xeracións, os que vides detrás, os nenos e as nenas, tedes que aplicarvos moitísimo en aprender idiomas, pero os que nos costa máis, ou os máis maiores, que todavía lles costa exponencialmente máis, pois a eses hai que darlle a oportunidade dende o Concello de aprender polo menos o básico de inglés para atender o peregrino, nesas preguntas básicas, e poder así asesoralo no que necesite. Por donde pasa o camiño, o impacto medioambiental que ten o camiño maiormente é moi respetuoso ca propia natureza, o propio medio ambiente que xa existen nos concellos, inclusive todavía se pon en valor e se coida moito máis por donde se vai. Os peregrinos son persoas limpias, son persoas que se preocupan polo medio ambiente, e iso está demostrado, e nós o que si tamén temos dentro dos concellos é que ofrecer a posibilidade de que eles tamén poidan os seus restos de lixo deixalo, depositalo reciclando e axudando no medio do posible a dar os servicios coas mellores garantías. Melloras que poderíamos poñer en marcha para minimizar o impacto ambiental. Curiosamente, no noso concello, que este camiño portugués da costa, o orixinario iba pola Estrada Vella, claro, hai partes da Estrada Vella que xa foron cubertos por construcións e xa non existen, pero isto xa hai moitos anos, por tanto, esa parte, digamos, medioambiental que hai anos xa desapareceu, pois contra esa non podemos facer nada. O que sí que podemos facer é, nos tramos de camiño portugués da costa, donde hai entornos de arboleda ou zonas de xabre, como se dice, mantelo o mellor conservado posible para que os peregrinos veñan e disfruten dese camiño sin entorpecementos, sin maleza, que todo este o máis cuidado posible. Pois o Camiño de Santiago xa o fixen 2 veces e media. Fixen 2 veces unha vez e media o francés, que dende Sarria, o que pasa que da segunda vez, por unha lesión, non puiden rematar, e o Camiño Portugués da Costa, organizáramos desde a Asociación de Veciños de Vila de Suso, cando estaba na directiva, organizáramos un camiño por etapas. Entón facíamos os sábados, íamos un autobús, cada sábado facíamos unha etapa e pasámoslo estupendamente ben.